Nova alternativa para chegar en coche ao barrio de Monteporreiro. Hoxe quedou aberto o tráfico vial que une os antigos terreos de Tafisa coa zona dos Campos, na parroquia de Mourente. Leva un ano, algo máis dun ano, porque hubo algunha dificultad ao largo da súa execución, máis que nada por problemas de mover certas columnas do alumbrado. Pero bueno, valeu a pena porque queda todo perfecto, con a iluminación nova. Quedan tamén tubos postos para facer o soterramento de todas as líneas de media que pasan por aquí. O alcalde confía en que o novo vial permita avanzar na mellora da mobilidade da cidadanía, apostando ademais por proxectos que garantan o calmado do tráfico. Porque isto é un novo acceso á cidade desde os campos, tamén desde Monteporreiro, coas súas beirarrúas, pódese acceder de forma peonil, sempre con tráficos calmados para seguir sendo unha referencia en seguridade vial, tanto na cidade como en todo o rural e os bordes da cidade. A posta en funcionamento desta estrada é un paso máis cara un obxectivo máis ambicioso do goberno municipal, reducir o volume de tráfico polo paseo do río cara a Monteporreiro. Iso si, Fernández Lores recoñeceu que a peonalización da zona é imposible. E eu creo que hai alternativas suficientes como para reducir ao máximo posible o tráfico na zona dos Salóns do Lérez, que é unha zona máis de uso cidadán, coa playa fluvial, de correr, de carril bici, de paseo e de estancia, non? Entón, a idea é camiñar cara a esa reducción dese tráfico aí, que non é absolutamente imprescindible. A nova estrada inclúese nun convenio asinado coa Deputación de Pontevedra e contou cun orzamento de máis d'1,5 millón de euros.